Búscase millonario en Boiro. O sorteo da Bonoloto de onte xoves deixou un premio de 631.000 euros. O agraciado selou o boleto na administración número 2, situada na céntrica Rúa Santos Mieites. Acertou 6 números da combinación gañadora: o 10, o 13, o 16, o 18, o 25 e o 33. Foi un Bonoloto de €1, dúas apuestas. Bueno, como podedes ver, non é que fajan rico a nadie en estes tempos que corren, pero si van a facer dormir máis tranquilo a alguén, como falamos sempre. Entonces, bueno, gracias a ver, si o temporal Cecilia nos trouxo frío e chuvia e vento, pois ao mellor foi unha marejada que deixou aí o premio do Bonoloto. Esta mañá eran moitas as persoas que se achegaban ata a administración para probar sorte, por se foran eles os afortunados gañadores. Estamos moi contentos, vamos ao que sea, que non sabemos nada. Parecenos, ao ser un boleto de €1, a nós sonanos un pouco como a xente que pasa de cada día, non sabemos, ojalá. No sorteo de onte só houbo outro afortunado, que selou o seu boleto no País Vasco.